O Concello de Ribeira investiu preto de 70.000 euros na posta a punto dos centros educativos do municipio. A maior parte das actuacións foron executadas pola Brigada de Obras, agás o peche do CEP de Palmeira ou a reforma dos baños no CEIP Heroínas de Sálvora, que precisaron da contratación dunha empresa externa pola súa complexidade. As obras que son competencia do Concello, que son o mantenemento, as pequenas obras están todas prácticamente rematadas, agás as que hubo que facer un contrato externo dunha empresa externa pola súa complexidade, polo seu tamaño, que foi no caso do Pé de Corniño, o cierre, e en Aguiño o cambio dos cuartos de baño. Esas dúas están todavía sin rematar completamente. Bueno, o cierre do Pé de Corniño sí está rematada, pero o caso de Heroínas do Sálvora, o Colexio de Aguiño, todavía queda rematala porque foi unha obra que parecía que iba a ser menos, pero despois complicouse un pouco máis. A estas tarefas acometidas con recursos propios súmanse outras necesidades que xa foron ou serán trasladadas á Consellería de Educación da que son competencia, entre elas a renovación das tubaxes no Colexio de Palmeira, a instalación dun ascensor no CEIP de Olveira ou a ampliación do CEIP o grupo coa incorporación da antiga comisaría. Despois quedan outras obras por facer, pero que xa non son competencia do Concello, que son competencia da Xunta de Galicia. Obras como o arreglo da antiga comisaría do grupo, que depende da Consellería, ou, por exemplo, algunhas como a renovación das tuberías de agua que filtran no gimnasio de Palmeira, que tamén son obras que se comprometeu a Consellería a facer. Nos quedan tamén algunhas obras que solicitar a Consellería, como son as do CEIP de Olveira, que a día de hoxe non conta todavía con un ascensor, e a ampliación de algúns dos gimnasios, como de Olveira e o CEIP de Corniño. Con estas actuacións agardan dende o Concello dar cobertura ás demandas aos equipos directivos, que trasladaron ademais a necesidade de reforzar o persoal de apoio ante o gran número de alumnos con necesidades educativas especiais.